solazo está facendo ahora en pleno mes de outubro, Cuidado, que hai xente que non foi á playa no verán e acordouse de ir ahora estes días. Manda carallo. Viva o cambio climático. A la mierda la capa de ozono. De feito... No. E hoxe na miña casa vou deixar todo o día o trator prendido a ver se chegamos con este tempo a diciembre. Cámara. Chita, que ben estás aí. Dios, moito me reventa esa frase cando me din que ben estás aí. Que ben estás aí. Saberás ti se estou ben ou estou mal. É que eres tonto, coño. Joder. Que ben estás aí, que ben estás aí. Pero é que se dice así, dícese... Quen carallo inventou esa frase? Joder, pero é que unha frase que se dice, que ben estás aí, eu preguntoche, que tal estás? Me interesa unha mierda como estás, pero é para saludar, joder, que tal, como estás? Bien, mal. Pero non des por feito que estou ben, porque estás dando por feito, estás dicindo que ben estás aí, ao mellor estou merda pa ti. Coño! Pero como queres que te salude, entonces? Hola! Dis hola e xa está. Vou para lá. Hola. Hola. Piche que traigo as gafas amarillas de Marco Llorente. Vaya flipao. Gafas amarillas, digo. Ahora estou como a Marcos Llorente. Levántome pola mañá, vou ver o amencer, despois subo para a habitación e tomo un café con leite con 2 cucharadas de pienso dos becerros. Me tiro pa'lante. Xa acaba chucho, logo. Que choio, se estou jubilada, cholo. Mas lá, joder, jubilado tamén estou eu, pero poño roupa así como se tuvera un trator. Como se tuvera un trator todo o día, pero estou jubilado. Pois unha cousa así máis ou menos como a ti, estou máis ou menos. Bueno, a verdade é que con este tempo non apetece nin traballar, nin moverse, nin facer nada, Isto é tremendo. Como estarán os senadores, Porque xa non teñen gana de traballar xa un día normal. Isto é tremendo calor que fai, isto é insoportable. Del demonio, Está un día precioso. Si parar de ver o que tarda en vir un gilipollas. A joder aquí a paz da aldea. Hola. Moi buenas. Bos días. Hola. Se compras un 10º de lotería ou xoal, avísame que vou a medias. Vale. Dixenlle outro día, eu non podo ser testigo de Jehová que eu non vi un accidente. Non podo ser testigo de... Mirad unha pregunta. Como se chama esta aldea? Este pobo? Vilar da Baixo. Vilar da Baixo. Vilar da Baixo. Vale, porque hai un Vilar de arriba, supoño. Iba a ver, ao final non fixeron, pero quedou Vilar da Baixo igual que é. É verdad. Que quería? Querías algo? Bueno, sí, disculpen, preséntome. Son Alfred e son o xefe de protocolo da Casa Real. Xefe de? Protocolo. Joder. Ese é... Non é o... Xa che veñen meter o dedo no cu a domicilio. Pero é... É É o que mete o dedo no cu. protocólogo, sí. Xefe de?
de protocolo da Casa Real. As súas majestades os reis de España... Sí. Veñen van mireles en persona. Os reis de España están facendo o Camiño de Santiago e xustamente van pasar por aquí, por esta... Que me estás contando? Como yo conto. Entendo que é unha honra. Hai que deixar, bueno. O rei. Va a pasar por aquí o rei. Pero don Juan Carlos e doña Sofía están aquí, lo? Non, agora o rei é o seu fillo, Felipe VI. Felipe, o rei Felipe VI. Felipe V, dio outro. Pero que Felipe? Van polo 6, non? Vamos a intentar facer os chistes nós e este vai a centrado. O rei xa non é Juan Carlos, o rei é Felipe VI. Pero Felipe. Felipiño fillo xa é rei. Felipe. Ai, la madre que me parió. E entonces a reina que é Eva Sanum. É que non te enteras de nada. Eva Sanum era a novia de... Onde vai? Onde vai? Pero entendo que vivirán moi illados de todo. Sí, vivimos moi aislados, pero o IBI cobra nulo igual. Mire usted como é a... Sí. Sabe que ahora ela está un pouco desorientada porque ela quitou a televisión normal e solo ve Netflix. Entón, ela vive nos mundos de Yupi. A ela dalle vuelta. Espera, tácala un pouco, cholo. En serio os reis de España van pasar por aquí pola nosa aldea? Hola! Os reis de España van pasar por aquí pola nosa aldea. Bueno, A mí extrañame moito porque son xente que ten moito traballo, non? E que encontren un hueco para poder facer así o camiño. teño unha noticia que lles vai facer ilusión. Non só van pasar por aquí, Sí. senón que tamén van se parar a falar con vostedes. E eu vou poder saludar ao rei de España. Ai, que ilusión me fai, Dios mío. Fai-me ilusión. De feito, as súas majestades gustaríalles probar un pouco dos seus produtos típicos da zona. Sería unha honra. Bueno, aquí típico é unha vareada, tamén é típico. No, pero nós temos que darlle de comer aos reis. Ai, Dios. Poden probar os reis a miña empanada de cirolas? É unha empanada que inventei eu. Por suposto, farano encantado. Pois non se preocupe, díjalle ao rei de España que a señora Chita lle vai facer unha empanada de cirolas. E que van a comer aquí en Vila de Baixo, rei, van comer Como a reis. exactamente. Bueno, pois, nada, en 5 minutos estaremos aquí coa o resto da comitiva e esperamos, pois, vale. Moi bien. Moi bien. Marcha. Venga. Espere. Marche, pero o guión non leve por se nos fai falta. Nos aquí... Chao. Chalo! Micho que dixe, non? Ahora va a venir la comitiva. Por que lle chaman comitiva? Porque veñen a comer, a papar. Quer calar e parar, porque ao final os reyes en vez de vir aquí van ir á aldea do lado. Mona. Bueno, como mandei eu as toupas para a aldea do lado, biches? Bueno, carallo. Biche como acabei eu cas toupas? Como? Como? Enterreinas vivas. Peti que tes sushi? Que tes sushi ti? Eu non estou a... Pa min, eso dos reis, como pode haber un ser humano máis que outro? Os reis, son xente normal, como outra persona calquera. Sí. Que diferencia ten que haber entre unha persona e outra persona? Pero Son reis como si é cañita brava. Son personas, joder. Bueno, Pero eles non mismos- foi un exemplo, porque decir, son personas. Pero eles mismos xa din que son campechanos. Son campechanos e veñen comer aquí. Un campechano come na súa casa, non anda comendo por aí, por fora. É campechano. E non é... No, a mí por aí no. No. Chalo. No.
que és antimonárquico, ti. Que? Eres antimonárquico? Meu bisabuelo republicano, meu abuelo republicano, meu pai de Ponferrada. Todos de aquí. Son republicano e que pasa algo, que? Pasa nada, pero Está, no tolero, eu voulle dar de comer ao rei, porque me fai yo ilusión que queiro. darlle de comer aos reyes e voulle facer a miña empanada de cirolas. Como chita me chamo. E ao mellor ainda salo no ola. No, No ola. ou no pronto. Que sale antes, xa o propio nome o indica. Fai o que che dea. Venga, hombre, por favor. Que reis, nin que nada. Rei era o rei das tartas, ese sí que era un rei. Que daba de comer á xente, non? Non como a este que ven comer aquí. Aí vai, toma ahora. Reis Joujón. Que faz con ese cartón? Para cando cheguen os reis. Que vexan reis, go home. Teño este, e máis teño o que fixe no ensayo. Teño os dous. Por iso, vai que se joda. Ho, home. Reis, ho, home. Aí po home. Ho, home. Que home de que? Ho, home, home. Casa, home. Pero home é home, non é home. É home. Pero en inglés é como o gallego ten variedade dialectal tamén, Como igual. varía a lilia de tal? O millor en Manchester hai geada e é home, joder. No, Que és tonto perdido. tía. Que é isto? Que é isto? Comida. Para poñer ao rei un queixo con pan. Sí, que ten? Chita, que son os reis? Que pasa? Vai poñer ao rei queixo con... Párese por debaixo. É queixo feito con leite das miñas cabuxas, Que dixeron que querían produtos daqui da zona, son das miñas cabuxas. Produto da zona, pero é un queixo, chita. Pero vamos... Vai dar ao rei queixo. Pero ti non dicías que... Queixo con membrillo. Que ti non dicías que os reis eran personas normales? Son persona normal, pero o jefe do Estado, joder, e ya lle queixo. E si membrillo, si quiere. Que carallo, chito? Ou cholo, xa non sei como te chamo. Pero... moito te preocupas ti polo reis, ahora. Ahora de repente veuche a preocupación Pero que polo ten rei. que ver ser republicano. Hombre. A min tampouco me gusta a Fórmula 1, pero se ve máis Verstappen, non lle poño queixo, joder, poño outra cousa. Poñas poñer queixo a un rei, a unha reina, queixo con pan. Joder, que vergüenza, chita, que vergüenza. Que tal vai todo? Que tal? Xa estou lista? Xa viñeron os reis por aquí, están aquí. Bueno, case, veño antes a revisar que este todo en orde para a súa recepción. Esta empanada é obra súa? Esta é a miña empanada de sirolas. Aí a tes. Que faz? Que faz? Estou Que compro... faz? Que faz? Atrás! É protocolo. Estou revisando que non haxa ninguna pistola, Que ninguna... pistolas? Dixen que é de sirolas, non de pistolas, mona. Que pistola vai haber?
Cocina forte. Cajo no Dios, que te fixo, desfixeste má empanada toda. Bueno, pero todo en orde, xa está, xa é recepcionable. Ora xa non quero que me saquen no ola. Que? Que dixeches? Que non quero que me saquen no ola xa. Toma polo culo. Bueno, o seu veciño onde se encontra? Cholo marchou, non quero saber nada dos reis, dixo que é republicano perdido. Bueno. Esto sí que é unha comida pa un rei. Mira, vai. Este é o republicano. Tome quitando, pouco a pouco. Que? Onde están os reis? Bueno, os reis están agardando no coche. Como non podes? Como no coche? Pero non sabes que estaban facendo o camiño de Santiago. Non están facendo o camiño de Santiago. Sí, pero bueno, teñen certas licencias. Non fan cola no aeroporto, Xa. fan o camiño en coche. Bueno, Están facendo o camiño de Santiago en coche. Pero entón non están facendo o camiño de Santiago. Están facendo a autopista de Santiago. É distinto. Ti onde vas con eso? Onde vas con eso, ti? Nécoras. Que llevas dar nécoras? Este home dixo que os reis queren produtos típicos de aquí da zona. E hai algo máis típico que as nécoras. Pero ti és tonto, que estamos en Orense. Pero e que saben os reis onde está Orense. Se fixeron a foto ca alcaldesa de Burela e dixeronlle dele saludos ao seu presidente Revilla. Me estás contando. Hombre, por favor. Estás contando. Dalle nécora que eu que lle gusta o marisco ao rei. bueno, por favor, non pelexen que isto tampouco é a voltas co prato. Reláxense. Pasen hasta la cocina. Aí. Majestade, benvidos. Este é o republicano do que... Republicano, Monfortino. Non meta mierda, por favor, non meta mierda, Pero este cartel non o fixo vostede? No, pero carteles... A ver, Reis! Go, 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 go! Home! Bueno, carallo. Tal, eminencias, Es más que santidad... chaquetas. Unha cousiña na máis, ahora que estamos fora de protocolo, teño un fillo que non quere estudiar nin traballar. Se o puderan meter na Diputación de Duque... Se pode ser, Pode ser. Onde vas? Estou diante. Aparta! Aparta, coño! Onde vas? Majestad. Colla de aquí que eu non estou aquí pola conveniencia como este. Colla aí un cacho, colla aí. É de feito de leite das miñas cabuxas, Es queso. Que lle pasa? Por que non como os meus produtos a reina? É que a raíña fai xaxún intermitente. Non te rías que eu tamén o fajo, Por que? O xaxún. Que é xaxún? Saltas a cena e o almorzo, verdad? Bueno, no seu caso, come un mes sí, outro non. Como un mes sí, un mes come, entendiche, Chita? Un mes come, outro mes non come. Entendí, pero tamén a mala suerte que comer en setiembre. Bueno, como en setiembre non lle toca outubro. Pero non se preocupen porque se non o comen os reises na Casa Real... Pero é reises ou reis? Reis. Reis. Dicen Como reis. dixo reises? Bueno, depende... No, sabrá usted que é da Casa Real. Non sei. Non sei se é reis ou é... No. É reis. É reis, sí. Os reis. Os reis, pero depende da zona. É como Os reis. pantalóis. Os reis. Os reis. Os reis, pero... Os reis. Vale. Os reis, a Bueno. Holy Holiday. Os reis. Os Bueno, reis. pois se xa... Ai, hostia. É que ves, frenasme, se non o comen os reis, comerémolo na Casa Real. Vamos, por favor.
Ala, che foron campanada de Cirola, ni no Ola, ni no Pronto, ni no Marca. Vai salir campanada de Cirola. Coño, pero non me sale no ala, pero que me paguen, que van a la 1.000 euros, coño. Como lle vas cobrar aos reis? Joder, chit, como lle vas cobrar aos reis? Canto era eso? 1.000 euros. Yo. Ala, yo. Hai entre unha cousa e outra. Como son turistas. Hombre. 1.000 euros, pero como lle vas cobrar aos reis? Pago eu. Pago yo, son encantadores. ¡Viva el rei! Carallo, cholo. ¿Qué? Non sei eu se che van renovar o carné de republicano,